Barababum, Osmar, Osmar, barababum, Osmar, Osmar. Na cidade do café da mañá, a rebanda de pan non se ten ningún fan. Non leva unha vida de molete, e o pobre queda só no final do paquete. Barababum, Osmar, Osmar, barababum. Osmar, a primeira rebanda do pan de molde. Sofá vai, sofá ven. Estáme fartando o xoguiño. Estes bolos xa poden ir buscando un xeito máis construtivo de amañar os problemas. Prefires xogar a Grand Theft Glute? O que quero é meterme na cama e dormir ata que dar receso. Ei, só porque perdiches 23 veces seguidas. Stevie, non me digas que és un perdedor. Non, pero teño o cu que non o sinto. Xa non podo botar 48 horas seguidas nun sofá, Osmar. Non che son tan novo como antes. Ai, xusto o que me facía falta. Encargaches algo? Non, pero aprendín a aceptar todo o que traían aquí por equivocación. De onde crees que saiu esa tele? E acórdate daquela noiva de venda por correo que viviu aquí unha semana. Sí, esa fixo subir a temperatura da casa. Sí, aprendín unha boa lección con ela. Se cadra é unha pizza fresca. Hola, está Osmar. Podo ser quen queiras que sexa se traes pizza fresca. Son Xosi do 808. Estou abaixo no vestíbulo e necesito axuda. Non che podo dar pizza fresca, pero te dá a miña gratitude. Non é o que máis me presta, pero é igual. A ver que se pode facer. Grazas, estarei agardando. Por que? Pediches pizza fresca? Como? Espera, confúndesme con Shirley. E logo quen era? Era Xosi, que quere que baixes para lle axudar. Ah, vale, está ben. Que foi o que dixeches? Era Xosi que che pediu axuda. A min preguntou por min en concreto. Dixo o meu nome. Sí, preguntou por Osmar, como se estiveses vivo. Que raro, non? Pavís pa vos, a filla do rei, casada con vos, a quen escolledes. Oi, este ben me vale. Osmar, un nome raro. Sabe o que significa iso? Sabe quen é Osmar exactamente? Eu non tiraría foguetes, Osmar. Só dixo que precisaba axuda. E iso adoita referirse a un labor físico que che derrea os cadrís. Sabe quen son, mi madriña? Tamén pode ser que che queira pedir cartos, que non tes. Santo panadeiro, dixo o meu nome. Está fora agardando por min. O peor de todo sería que necesitas axuda para subir un sofá ao último andar. Pero iso non é moi probable. Sí, señora, por desgraza temos que cobrarlle un recargo. Verá, non é moi habitual que os da mudanza teñamos que cargar con algo tan raro e tan pesado como un sofá. Como? Por un sofá? Posible recargo por cousas raras como un sofá. Señora, non espero que o entenda. Sonlle moi complicados os protocolos do sector das mudanzas. Se quixese subir uns globos, papel de burbullas, serraduras ou cousas así, cobraríamos a tarifa normal. Pero os sofás, armarios e caixas de distintos tipos son obxetos que non estamos afeitos a mover. Hai que cobrar un recargo. Vale, non os necesito. Teño quen me bote unha man de balde agora mesmo. E sen intentar estafarme. Pois como queira. Pero xa sabe onde localizarme cando lle saia furada a cousa. Aburiño! A axuda é para mover o sofá, polo visto. Hola. Hola, es Osmar. Son Xosi. Chamei ao teu apartamento. Sí, é certo, chamaches ao meu apartamento. Encantado de coñecerte, son o do 303. Chámame Osmar. Ah, vale. Creo que non nos vimos nunca. Bos días, Xosi. Hola, Xosi. Boas noites, Xosi. Isto vai lle custar $200. Non é nada. Só teño que subir este sofá super pesado ao meu apartamento, pero teño cita para unha masaxe facial dentro de 10 minutos. Déixanos a nós, Stevie máis eu, que son Osmar, somos expertos en mudanzas de sofás. Non facemos outra cousa. Ah, que non, Stevie? O que? Non cargamos cun sofá na vida. Perdón un momento. Por favor, case non sabe quen son. Se non lle boto unha man, Xosi esqueceráme totalmente. Nunca na vida che pedín un favor, Stevie. Nunca! E logo aquela vez que me pediches todo o que tiña aforrado para a xubilación e despois compraches unhas favas máxicas que logo utilizaches para facer unha salsa. Unha salsa máxica, deliciosamente máxica. Mira, Osmar, non imos dar subido 8 pisos con ese sofá ao lombo. Son 7 pisos máis co meu récord subindo algo. Espera, que corrixo. 8! Sei que me vou arrepentir. Es un amigo.
Xosi, podes contar comigo. Son Osmar do 303. Osmar, o auténtico, o que non falla nunca, acordaste? Osmar. Osmar, do apartamento 303. Daquela vas subir o sofá. Para min sería un placer. Cando volvas á casa verá o sofá perfectamente acomodado no teu apartamento. E falando de acomodar, son un dos mellores acomodadores que hai no mundo. Xa sabes, por si algún día necesitas alguén. Só tardarei unha hora. Grazas, como te chames. Cando volva podemos ir tomar un xeado de centeo. Para, oiches iso? Sí, que vai casar comigo. Ou que imos tomar un xeado, non me acordo. Non, Osmar, que volve dentro de 58 minutos. Sí, iso tamén. Espélete, rapaz, temos menos dunha hora para subir ao 8º con esa cousa que debe ser como subir ao Everest. Parece que necesitades que vos bote unha man co sofá. E agora, por fin están completos os meus avanzados cálculos científicos. Que suxiren os teus avanzados cálculos científicos? Metelo no ascensor. Vaya, así que vivimos nunha época asombrosa. Carafio, que ben o estamos pasando. Non sexas optimista. Que foi agora? Por desgraza, os meus cálculos... Non mo digas, os teus cálculos non tiveron en conta o noso peso. Non é iso, é que collín a calculadora do revés. Pero mira o que sei facer. Hola! ¡Qué maravilla as matemáticas! Ostra, Son Osmar, señor Max. o que sexa. Segundo o novo regulamento do edificio, está prohibido quedar atoado no ascensor cun sofá vermello. Sabe lo que supón iso, non? Multa por quedar atoado nun ascensor cun sofá vermello. Por que teño que vivir no único edificio que ten unha impresora no ascensor? Vides, non foi tan grave. Estamos xusto na metade, só quedan 4 pisos. Vale, a modo. A ver, un chisco cara a esquerda. Polo santo panadeiro, que faz? Osmar, no mundo hai dúas clases de pans. Os que se queixan dos amigos que teñen e os que sentan e esperan que outros lles fagan o choio. E ademais, ten que haber alguén atento para te avisar se hai un problema. Temos un problema. Xa está, rematei o choio. Non! Para, teño un acendedor. Segundo os meus cálculos científicos... Deixa a ciencia para os científicos. Observa como resolve os problemas un home de verdade, con lume. Segundo os meus cálculos científicos, estamos debaixo do aspersor. Osmar, foi moito, non che parece? Osmar! Osmond, o regulamento do edificio proíbe especificamente facer surf polas escaleiras. Iso significa outra multa. Que teñas un bo baño. É dicir, día. Só faltan 10 minutos. Se Josi ve isto cando chegue, non me vai querer falar polo menos nun mes. Mes, pois claro. Por fin o amigo cabeza de ovo di algo xe. Refírome a outro mes. Este. MES, Malos Enxeñeiros Asociados. E a miña universidade foi a única que me aceptou. Paréceme a min que a lea na que estamos haina que solucionar. Probarei calquera solución, por pouco acreditada que estea. É a derradeira oportunidade. Teño un plan científico. Con lápis de cores. Explícanolo, Bob. É moi básico. Son 4 dispositivos guiadores de polistireno positrónico con módulos de propulsión sónica optimizada. Perfecto, iso farío ata un neno. Pero de onde sacamos un neno? Mulide, temos pouco tempo. Teño espiñada de que vais a ir mal. A Aia levantou o voo. Informa o equipo Alfa. O equipo Alfa ven sendo Osmar, non? Xusto. Ei, Osmar, mira para min. Estou pola radio. Recibido, cambio e corto. Con quen falas? Son Stevie. O sofá vai cara arriba, oiches? Sí, recibido. Fixaches ese ruido coa boca. Non, home, estás tolo. E aínda non o recibiches, vai de camiño, non te despistes. Vilar Morzo, temos un problema. Jesús. Reconstrucción total, edición foguete. Teño compaña. O meu precioso apartamento. Sí, mira,
xa fixémolo. Velaquí tel o sofá no prazo prometido. Segundo o regulamento do edificio, debe ser multado por condución temeraria dun dispositivo guiador de polistireno positrónico con módulos de propulsión sónica optimizada. Que teñas un bo día. Segundo o regulamento dos bombeiros, debe ser multado por activar unha falsa alarma. Idiota. Segundo o regulamento de tráfico, debe ser multado por aparcar nunha zona de carga e descarga. Acabo de acordarme. Hai 2 días que chegou, pero esqueceume darcha. Este tamén é bo momento. Que foi o que pasou aquí? E quen vai amañar esta zarapallada? Osmar do 303. Quero todo como estaba antes. Ninguna migalla fora do sitio. Mais che vale, teño unha cita importante. Adiviña quen me vai botar unha man? Por fin, moito mellor. E logo tomamos un xeado de centeo, nena. Un xeado de centeo. Se é o que tomades os das mudanzas despois do choio, adiante. Adeus, vou ir ao cine con Óscar. Ei, compañeiros, chamaron do club Perdedores Gordos e Feos. Queren que levedes xeado de centeo á próxima xuntanza. Sí, pois dilles que nós... non... E outra cousa. Podedes baixar o meu sofá vello? Só tardo unha hora. Xa está, xa chegamos á casa, boliño doce. Pecha a porta a modo. É un auténtico Trigoston Martin do paquete. E só hai 101 unidades como esta no mundo enteiro. Non teñas medo. Estou preocupada. Crees que eses operarios baixarían o meu sofá vello? Ja, como digo eu en Foise co Fento, francamente, querida, impórtame un carallo. Barababum, Osmar, Osmar, barababum, Osmar, Osmar. Na cidade do café da mañá, a rebanda de pan non se ten ningún fan. Non leva unha vida de molete, e o pobre queda só no final do paquete. Barababum, Osmar, Osmar, barababum, Osmar, Osmar, barababum.